Moitas grazas pola vosa presenza. En 1885 fixose un congreso internacional e o motivo era o centenario da morte de Rosalía de Castro. O dato da morte ou o dato do nacemento son datos así moi estruturais, desde logo, na vida dunha persoa. O dato e a data que evocamos neste congreso é a publicación de Cantares Gallegos hai 150 anos. Pero realmente en todo este congreso prácticamente non se lle dedicou nada a Cantares Gallegos. E é que, en xeral, aquí falouse da Rosalía, da súa vida, da súa obra, de tal, pero de Cantares Gallegos pouco. Por qué? Porque, desde o meu punto de vista, Cantares Gallegos ocupa un lugar, efectivamente, moi simbólico na historia e na historiografía de Galicia, da literatura galega, e na propia obra de Rosalía de Castro, pero literariamente ocupa un lugar moi secundario, ou vémolo como unha obra moi secundaria na produción da nosa autora. Ao lado de Follas Novas, Cantares Gallegos é segunda división. En xeral, penso que é así. Penso que é así. E eu creo que está ben que un congreso que se celebra conmemorando os 150 anos de Cantares Gallegos, que menos, xa que non se dedica ao mellor hai unha conferencia final de peche sobre Cantares, polo menos unha mesa redonda dedicada á reflexión sobre esta obra que eu creo que, desde o meu punto de vista, que é moi parcial, ben o sabedes, é unha obra extraordinaria. Cando Rosalía de Castro en 1858 publicou, tamén en Vigo, tamén na Rúa Real, o Manifesto Líders, que xa se dixo aquí hoxe, Manifesto Feminista, fincou o seu texto arredor de tres grandes ideas en castelán: independencia e libertad. Dío varias veces ao longo do texto e ao final igualdade. Eu son igual cos señores, eu non son menos que ninguén. Independencia, liberdade e igualdade. Unha persoa que con 21 anos publicou iso, con 25 ou 26 que publicou Cantares Gallegos, non ia publicar, non ia escribir cousas diferentes. Eu penso que as ideas de independencia, de liberdade, de igualdade, están tamén presentes, aínda que explícitas baixo outra estrategia en Cantares Gallegos. Cantares Gallegos non pode ser unha obra reaccionaria despois de que Rosalía escribise iso 5 anos antes. Esa é a miña idea. É unha obra complexa, unha obra que ten uns perfís aos que se poden aplicar as reflexións que se fixeron aquí, arredor do pensamento político da Rosalía de Castro, do pensamento social da Rosalía de Castro, do pensamento filosófico da Rosalía de Castro, do pensamento feminista de Rosalía de Castro. Entón, eu estou ben certo que as persoas que nos van falar de Cantares Gallegos desde as súas diferentes perspectivas nos van mostrar, efectivamente, a actualidade, a vixencia, tamén literaria, de Cantares Gallegos. En primeiro lugar, María López Sández. María López Sández fixo un traballo dun impacto extraordinario, como poucos, nos estudios sobre Rosalía de Castro e sobre a historiografía literaria galega. A súa tese de doutoramento, a tese desta profesora de secundaria e profesora tamén da Universidade de Santiago, foi unha auténtica descoberta para os que tivemos a fortuna de estar ali asistindo á súa defensa, asistindo e, bueno, xulgándoa. Despois esa tese converteuse na obra Paisaxe e Nación,
a creación discursiva do territorio, unha tese que nos descobre, efectivamente, o impacto de Cantares Gallegos desde a paisaxe, non? E que ela multiplica como unha reedición espiral sistémica na obra de Otero Pedrallo, arredor de sí especialmente, e no ciclo de Taga en Ata de Méndez Ferrín. Unha lección extraordinaria e dun impacto que quedará para a historia de María López Sández, que despois seguiu publicando naquele libro Rosalía 21, que está no grupo tamén de investigación da Universidade de Santiago de Compostela sobre Rosalía de Castro. Despois falará Elena González, que é profesora da Universidade de Barcelona, é directora do Centre Dona e Literatura, é unha experta en crítica literaria feminista, tamén en estudos diversos, en diferentes raíces de literatura galega contemporánea, das relacións entre Galicia e Cataluña, que ven de asinar tamén a edición xunto con María do Cebreiro dunha obra xa citada aquí, que tamén está chamada a ser referencia, Canon e subversión, la obra narrativa de Rosalía de Castro. Xa antes fixera incursións tamén aquí citadas nesta mañá, ela é a coordenadora da xornada Elas e o Paraugas totalizador, escritoras, xénero e nación. E finalmente temos connosco a Álex Alonso, que é un mozo vigués, Álex, un mozo vigués, do Calvario, o sea, do Kreuzberg vigués, Álex Alonso, profesor de Literaturas Hispánicas Contemporáneas na Universidade de New York, as súas liñas de investigación. Eu cadrei con el falando precisamente, estivemos falando un tempo longo do poema final de Cantares Gallegos. Oxe non falo dele, bueno, pois... Hai que cambiar de turnés, senón é sempre, non? El ten numerosas publicacións, é unha sorte telo aquí, lecturas profanas, traballou tamén sobre o espazo, sobre a paisaxe, en Julio Llamazares, un escritor que estivo así tamén de forte impacto, no seu tamén El río del olvido, aquela outra obra que se chama La lluvia amarilla, La lluvia amarilla de Llamazares, tamén traballou sobre Blanco Amor, sobre diferentes autores galegos, é unha sorte tamén telo aquí con nós, así que deixo-vos con elas e con el. Adiante, María. Ben, pois eu na miña intervención vou conectar co aspecto que Anxo Angueira acaba de tocar na introdución a esta mesa redonda, que é precisamente o lugar que ten Cantares Gallegos na historia crítica sobre Rosalía, partindo da idea de que a recepción popular e a historia crítica deste poemario resume, e mesmo podemos dicir que se identifica máis que a de ningún outro libro de Rosalía, coa propia evolución, pois na apropiación, no uso e na reactivación tamén de Rosalía. Por un lado, obra fundacional por data de publicación e tamén a primeira en asentar a implicación emocional do pobo con Rosalía, tamén é certo que foi a que sufriu en maior medida os procesos de folclorización e de neutralización ideolóxica, tal como foron descritos por Antón Figueroa en Diglosia e Texto, que agora nos acompaña. Tamén, paralelamente, veremos como novas perspectivas teóricas van deitar unha luz nova sobre os cantares. Os estudos de Rosalía como inauguradora do ensaio, que teñen no libro recentemente premiado de García Negro, atopa no prólogo de Cantares Gallegos unha referencia básica. Os estudos arredor do imaginario revelan nos Cantares Gallegos como unha magnífica peza retórica. Os achegamentos á prosa
permítenos establecer relacións intertextuais con cantares gallegos que son moi iluminadoras. E mesmo podemos dicir que as actualizacións interartísticas que están a revisitar os cantares desde novos parámetros estéticos, pois lonxe de impoñerlles unha vanguarda allea a eles, o que semellan estar facendo é revelar o que de novidoso e subversivo agochaban xa orixinariamente. Sirvan de exemplo as achegas desde o hip hop e, por exemplo, unha cita nunha entrevista recente á cantante viguesa Aid na Voz de Galicia do día 2 deste mesmo mes, onde ela afirma Rosalía de Castro facía hip hop. En realidade, no que a historia crítica de cantares gallegos, partirei de dicir que cando eu me acheguei ao estudo de cantares gallegos foi desde o interese polo estudo do imaxinario nacional. Mesmo tiven que cambiar o título da tese porque o meu proxecto inicial era a partir de Pondal, ata que a evidencia me revelou que a base necesariamente estaba en Rosalía. É unha das grandes conexións no sentido no que eu creo que Cantares Gallegos é a obra que máis identifica nesta historia crítica coa da propia Rosalía é precisamente na relevancia para ambos das teorías arredor do imaxinario. Desde o mesmo comezo afectaron a Cantares Gallegos procesos que tamén afectaron grandemente a Rosalía, o da simplificación, a reducción ao paradigma romántico e o local, a asociación co sentimental e o irracional, co popular e o espontáneo. Hai que dicir que nos estudos sobre o imaxinario tense sinalado a forte tendencia, así o fai Bronislao Vasco, a forte tendencia ao binarismo e a antítese. Isto percíbese tamén na percepción de Cantares Gallegos e no feito de que nese mecanismo metonímico que o construir o mito rosalián operou por ocultación ou silenciamento de partes da obra, pois nesa dualidade Cantares Gallegos, follas novas, pois operaron unha serie de mecanismos que resultaron sumamente lesivos para os cantares. Por que? Bueno, porque nunha primeira fase, e aí temos como referencia a valoración que estableceu Emilia Pardo Bazán e que quedou recollida en De mi tierra do ano 1889, parte dunha preferencia, dunha preeminencia da poesía popular e folclórica dos cantares, pero claramente ligada a un intento de desactivación e neutralización. Esta postura de Emilia Pardo Bazán podemos reatopala moitos anos despois, por exemplo, na historia citada de Gerald Brennan esta mañá por Carme Blanco. Ele é unha brevísima cita. Eu coido que Emilia Pardo Bazán ten razón cando di que Rosalía revela os seus dons líricos na súa forma máis perfeita nos poemas baseados sobre de cantigas folclóricas. Carballo Calero analiza que na época do realismo é lóxico que houvese unha preferencia por esta poesía popular, do mesmo xeito que despois nos anos 50, na época na que o existencialismo estaba en pleno auxe, é lóxico que haxa unha preferencia pola poesía máis metafísica. Pero non se nos oculta que nestas xerarquías vanse establecendo unha serie de dicotomías do local fronte ao universal, do espontáneo e popular fronte ao profundo e trascendente, no cal corresponde sempre aos cantares gallegos o parámetro axiolóxico que máis os afasta, digamos, daquelo que a cultura occidental valora como índice de calidade. A postura contraria ten o seu máximo expoñente na xeración de Galaxia e, por simplificar, dado o esquematismo que nos vemos obrigados, pois vese expresada nos 7 ensaios sobre Rosalía do ano 52. Precisamente no último deses 7 ensaios de Francisco Fernández del Riego, baixo o pseudónimo de Salvador Lorenzana, pois, precisamente estudando os xuizos críticos sobre Rosalía, enfronta este debate de maneira explícita, o cal nos percibe ver que isto era algo que se percibía e, ademais, posicionase facendo, por así dicir, tamén como o seu posicionamento xeneracional, en certo xeito. A disparidade de opinións, estou citando, xorde no intre de valorar a superioridade entre os seus libros. Existe case unha identificación total en considerar mellor a produción en galego que a obra en castelán, pero o disentimento maniféstase na estimanza sobre a prioridade lírica entre cantares e follas. Para uns superan poéticamente os primeiros as segundas, para outros a orde de valoración é inversa. O noso ver
Follas Novas é a suprema obra na creación enxebremente lírica de Rosalía. Cantares gallegos, pensamos con César Barja, é un libro de sentimento. Follas Novas non é un libro tan popular como Cantares, é máis persoal, máis subxetivo, máis de Rosalía mesma. En certo xeito, Carballo Calero vai introducir xa unha posición de síntese e mesmo de superación, podemos dicir, desta visión antitética que insistimos en moi propia dos mecanismos de institución do imaginario. Nun autor que non treme a hora de establecer xerarquías, de feito é moi explícito a hora de establecer a preeminencia de Rosalía sobre os demais autores do Rexurdimento, pola contra, e a pesar de que percibimos no seu discurso a pervivencia de dicotomías como poesía popular fronte a acento universal, vieiro do particularismo e vieiro do universalismo, pola contra, a hora de posicionarse neste debate que era explícito, pois el di que estamos ante un gran poeta doble, co que hai que considerar na súa totalidade. E de algún xeito iso abre a liña do que vai vir despois, vista Rosalía xa non como unha cualidade dobre, senón múltiple, que vai ser o que vai predominar nas últimas décadas. Con todo, e ao mesmo tempo, siguen pervivindo os elementos do particularismo, di el, por exemplo, só o pobo galego pode gozar en toda a súa plenitude desa poesía de base folclórica e natural, pero no establecemento, digamos, da cualidade ou talla poética, pois, digamos que é nitidamente claro. Primeiro fito inconmovible na historia da literatura galega contemporánea ou obra mestra. Podemos, por tanto, dicir que nas últimas décadas a maior achega recente a superación desta dicotomía e tamén desta, digamos, consideración un tanto paternalista ou de segunda liña cara aos cantares, que en certo xeito mimetiza e prolonga algunhas das simplificacións que se fixeron coa propia Rosalía. Na edición deste mesmo ano, editada por Anxo Angueira, no prólogo tócanse aspectos, por exemplo, como entroncamento con Sarmiento, o carácter dialóxico da obra e as viraxes ou afastamentos con respecto ás fontes populares, como un indicio de que aí hai uns principios e un ideario literario e político persoal, os elementos do feminismo dos cantares, que hai que dicir que sendo o feminismo, como se viu na mesa redonda desta mañá, unha das liñas dominantes nos últimos 30 anos, realmente na súa aplicación directa aos cantares é das menos desenvolvidas, está o traballo de Carlos Fealdeire do ano 87, pero nesta, tal vez por iso, no prólogo desta edición, analízase moi suxestivamente e con demora como Cantares Gallegos institúe un suxeito literario e político cun forte protagonismo feminino, no sentido de que non hai nel propiamente temática amorosa, pero sí problematización do papel feminino na sociedade. De algún xeito, na medida en que se vai rachando con ese mito do popular, o espontáneo e o folclórico, que ademais na historia crítica foi usado como ferramenta minimizadora, pois vai emerxendo, digamos, a forza, a subversión, a intelixencia e a calidade poética dos cantares. E vou trazar agora unhas liñas sobre as achegas ou a nova luz que algunha das liñas de traballo sobre Rosalía deitaron sobre os cantares. En primeiro lugar, por exemplo, a liña de estudo en torno a Rosalía ensaísta. No traballo xa citado, O clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, ensaio e feminismo, de Pilar García Negro, no 2010, deféndese ese papel pioneiro de Rosalía como instituidora, digamos, dun ensaísmo galego. Todos estes estudos que teñen xa unha liña precedente a esta, de análise dos prólogos, de algún xeito modifican, por un lado, a visión tradicional dos cantares na medida en que enfocan, digamos que introducen a dimensión ideolóxica que minimiza esa parte máis folclorizante ou popular.
contribúen tamén a que se vexa os cantares gallegos como un macrotexto. Na historia crítica houve momentos de mesmo expresar un desexo explícito da desaparición dos poemas sobre Castela, é dicir, novamente de operar unha reducción metonímica de selección e de orientación ideolóxica nun sentido distinto. No congreso que se celebrou en Cardiff no outono pasado, pois eu analicei o subtexto ensaístico na prosa ficcional. Realmente a dimensión ensaística en Rosalía está moi presente, emerxe en las literatas, emerxe nos paratextos, emerxe nas inxerencias autoriais, nos monólogos e diálogos da narrativa, aborda cuestións como o xénero, a ética social, o aspecto literario e existencial, mesmo as categorías estéticas, o fenómeno da culturación, as supersticións. Un ideario complexo, mesmo que acolle a contradición. En ocasións, este rebordamento, en concreto no traballo de Marina Mayoral do ano 74, este rebordamento ideolóxico na obra de Rosalía interpretábase como un rebordamento do eu lírico, da efusión persoal, que remite unha vez máis ao paradigma romántico. En realidade, eu creo que hai que conectalo moito máis con esa Rosalía ensaísta que non puido chegar a ser, porque como ela mesma remata dicindo no prólogo a La hija del mar, non nos é aínda permitido as mulleres dicir o que senten e o que saben. E dentro desa polaridade, sentimento e coñecemento, todos sabemos que este último elemento do coñecemento e do pensamento o que estaba máis fortemente vetado ás mulleres por non entrar no seu patrón de xénero. Outro aspecto do estudo global sobre a obra de Rosalía que ten implicacións para cantares gallegos é a maior globalidade no estudo da obra. Podemos dicir que estamos nunha fase de explosión do mito. O mito, a construción do mito rosalián, da que sobradamente se veu falando nestas xornadas, operou cos mecanismos cos que sempre opera o imaginario, selección metonímica, polo tanto, simplificación, selección de certos trazos e ocultación doutros. En eso operou focalizando unhas obras sobre outras, a expresión nunha lingua sobre outra. De algún xeito estamos nunha fase de intentar reconstruir a Rosalía global, a Rosalía múltiple, conscientes, creo eu, de que, como xa advertía Roland Barthes, a imaxe global exclúe o mito. E o mito non podemos esquecelo, ten unha operatividade ideolóxica. En todo caso, por exemplo, os achegamentos, os estudos da prosa que foron obxecto deste monográfico, Canon e Subversión, do ano 2012, permiten establecer relacións intertextuais moi suxerentes cos cantares. Ese cantar dos máis coñecidos e populares, o cantar número 15, o de Adiós ríos e Adiós fontes, ten unha réplica textual invertida no comezo de Flavio, Adiós, pues, lugares a quien no amo, retomando dun xeito que estilísticamente repite ou recorda inevitablemente o poema dos cantares, dalle pola contra un sentido inverso, o cal racha con esa visión dunha efusión simple e directa e introduce unha vez máis ese gusto pola contradición que fai tan difícil reducir a Rosalía, a pesar do cal fíxose de modo moi efectivo. Tamén no ámbito, por exemplo, do que é o imaginario espacial, pois no estudo contido neste volumen de Margarita García Candeira, explórase a presenza nunha novela como La hija del mar dun imaginario desértico, dunha paisaxe desolada que entronca coa categoría estética do sublime, moi presente no romanticismo, pero que Rosalía desbotou no que foi a descrición a selección para construir unha imaxe tipo nos cantares gallegos. Por último, querería centrarme neste aspecto, posto que foi no que eu máis estudei, que son os estudos desde o imaginario. Perfecto, tes 5 minutos. Bueno, entón,
analizar os cantares gallegos desde a perspectiva do imaxinario revélanos que calquera idea de sinxeleza, espontaneidade, ingenuidade, pois hai que desbotala, claramente. É unha peza retórica que mimetiza perfectamente os mecanismos de funcionamento do imaxinario, tal como foron descritos polos autores por Cornelius Castoriadis, Roland Barthes. Hai que pensar, ademais, que conseguiu un éxito instituínte impresionante, porque parte dun discurso disfórico previo, ese cortello inmundo que la alude, que realmente estaba moi asentado, e pola contra vai conseguir cunha peza literaria un resultado francamente asombroso. Cando eu no comezo de Paisaxe e Nación incluín a cita de Ana Barbauld, deixádeme facer as baladas dunha nación e non me importa quen faga as leis, pensaba ante todo en cantares gallegos. Os mecanismos retóricos da constatación, da repetición, da selección metonímica, da asociación metafórica, todos eles están perfectamente ilustrados en cantares gallegos. De feito, isto permítenos comprender mellor ou desbotar algunhas das críticas, eu creo que paternalistas, e que podemos sentar ou conectar con ese discurso de cantares gallegos nun segundo chanzo, críticas de tipo estilístico. Vou exemplificar. Por exemplo, Marina Mayoral manifesta o seu disgusto co uso da adxetivación en Rosalía. Di que en ocasións é moi acertada co uso do adxetivo, pero noutras cae nunha adxetivación tópica. Ou Claude Henri Poulain di, hai que recoñecer que ás veces a súa abundancia, volve a falar do adxetivo, volve pesado o estilo. Nestes casos o adxetivo é inútil e mesmo chega a constituir unha repetición. Noutros poemas a acumulación de epítetos é realmente excesiva. A luz dos mecanismos do imaxinario, falar de repetición e inutilidade é unha contradición, posto que os mecanismos de recorrencia sabemos que son é o mecanismo básico para instituir valores no imaxinario. Creo que a luz diso hai que ver trazos estilísticos que foron valorados desde outros parámetros. Ou cando Celso Almuiña di que confunde a parte co todo, criticando a descripción que fai de Castela nos poemas máis combativos de Cantares. Novamente, esa confusión da parte co todo é o mecanismo metonímico básico da construción dos imaginarios sociais. Así, pois, digamos que tanto Rosalía como Cantares padeceron a dificultade de integrar o plural, que, por outro lado, creo, é lóxica, e insisto, forma parte dos mecanismos do imaxinario. Esta dificultade esta xerarquía entre cantares gallegos e follas novas, a dificultade para integrar a prosa, a expresión en dúas linguas, a construción do mito rosalián operou por simplificación. Nos últimos anos o que se está facendo é esa explosión do mito e, polo tanto, o intento, o pulo por devolverlle a súa complexidade inicial. En este sentido, creo que estamos no momento no que Cantares gallegos pode resarcirse dunha historia na que aqueles que o valoraron sobre outra parte da produción rosaliana foi para minimizar o impacto político de Rosalía e aqueles que pretenderon enxalzar a Rosalía mesmo para activala como ferramenta política puxeron os cantares nun segundo chanzo. Entón, digamos que estamos en tempos de, responder a esta injustiza. Di Villares na introdución á edición digital da primeira edición de Cantares gallegos. Nos tempos de hoxe podemos dicir que temos nesta poeta verdadeira nai fundadora da Galicia contemporánea e o libro Cantares gallegos abondaría de pedestal para soster esta inmensa estatua. Ben, afirmalo ou usar termos como obra cume para Cantares gallegos sigue a día de hoxe ás veces resultando extraño. É iso que xa non estamos falando dunha obra que vexamos ou que poidamos ver como espontánea, popular, sentimental, irracional ou propia dunha sensibilidade feminina, senón moi claramente, e a luz dos novos estudos, unha obra complexa, subversiva, polifónica, feminista e eficaz. Unha obra que foi capaz de mudar as nosas percepcións, usando para elo ferramentas aparentemente humildes, buscando a
ancoraxe axiolóxica onde podía atopala, facendo unha construción francamente intelixente, subvertendo un imaginario dominante, engastallando aí un magnífico prólogo que senta as bases do ensaísmo galego e usando o irracional e o sentimental porque sabía da súa eficacia. O que ocorre é que nos imaginarios, como decía Cornelius Castoriadis, todo imaginario se construe sobre as ruínas dos edificios precedentes. E tal vez eso explica algún dos problemas que se sinalaban esta mañá sobre a repetición. Se seguimos repetindo certas cousas sobre Rosalía que en realidade levamos dicindo 30 anos, é porque o edificio precedente sigue vivo nas súas ruínas, especialmente no que é a captación popular. E aí temos un traballo que facer coa divulgación. Cando esta mañá María Reimóndez sinalaba, isto deu pé a debate, que no que son o ámbito da creación poética é moi recente realmente a pegada rosaliana, porque antes se vía baixo esa idea de lonxe, porque era unha figura tradicional. Isto parece contradictorio co feito sinalado despois de que nesas alturas o estudo feminista estivese xa moi avanzado, pero en realidade os imaginarios acollen a contradición e sigue vivo. Toda esta construción, aínda mítica e falseadora de Rosalía, sigue estando presente tamén a día de hoxe, convivindo coas achegas que nós poidamos facer. Moitas grazas, María. Elena, ten a palabra. Ben, a miña lectura de Cantares Gallegos en realidade englóbase nunha lectura máis panorámica do que é toda a obra rosaliana. Intentar ler Cantares Gallegos agora mesmo por si só para min é difícil, é complicado, na medida en que conseguimos que todo o resto da súa obra se nos presentase como o principal interlocutor dese texto, como principal interlocutor de Cantares Gallegos. Coido que na miña intervención vou repetir algúns dos factores, dos elementos, dos comentarios que adiantou María López Sández, pero vounos contar de outra maneira. Cando eu me propoño facer unha lectura diferente, que a mí me parece diferente de Rosalía de Castro, en realidade sei que o que estou é simplemente cambiando o foco, vou traballar, o que me interesa a min é traballar sobre a idea de vulnerabilidade, e, polo tanto, en realidade estou retomando un tema que ten unha longa trayectoria só nos estudos rosalianos, só que non se formulaba así. Por que me interesa cambiar o foco? Porque o que me interesa é intentar ler Rosalía de Castro non como material de arquivo, non como material de museo, isto xa sei que facemos todas e todos, senón lelo desde a nosa contemporaneidade, desde os discursos desde os discursos filosóficos e os debates políticos que están atravesando o noso momento presente. Polo tanto, non pretendo nin negar lecturas previas, nin constituir, nin ofrecer a única lectura posible, simplemente pretendo poñer en diálogo Cantares Gallegos coa nosa contemporaneidade. Iso que estou intentando, o que estou ensaiando neste texto que teño que acabar de resolver. Cando falamos da vulnerabilidade, necesariamente pensamos na idea da Rosalía negra, que asociamos máis a Follas Novas, evidentemente, e que, ademais, na nosa tradición, conta con discursos que nos resultan bastante mistificadores e bastante encorsetadores do que é o texto rosaliano. Creo que nese sentido o feminismo, cando rexeitou esa Rosalía negra, descúlpeme porque non vou citar nomes concretos, tería que citar entre outras a Carmen Blanco continuamente, ben, iso sairá no texto. Cando o feminismo rexeitou esa Rosalía negra, fixo ben
para recuperar a muller, para recuperar a feminista que nese momento non se vía, para recuperar a xentividade que se lle negaba tanto a Rosalía como os modelos que se estaban ofrecendo. Nese momento, esa lectura, ademais, ten un forte componente político, porque se estaba intentando ofrecer modelos positivos que servisen para articular non só o feminismo galego, senón para articular un imaginario feminista. Polo tanto, coido que esa estrategia foi boa e segue sendo boa. É dicir, non a estou negando, simplemente que eu me estou colocando desde outro lugar. Por outra parte, tampouco era adecuada un feminismo celebrativo, é dicir, ese tipo de lectura simplemente non cabe. Insisto, non nego, simplemente me coloco noutro lugar. Interésame a Rosalía, que non é a Rosalía negra que herdamos dos discursos de mediados de século, interésame esa Rosalía negra, porque en realidade o que nos está mostrando é a vulnerabilidade e a precariedade, que en siga máis ou menos os debates filosóficos e feministas dos últimos tempos, recoñecerá de seguida a referencia a Judith Butler con Vida precaria e Frames of War, Marcos de Guerra, que como todos vostedes saben, en realidade é unha contestación a propósito co motivo do 11 de setembro ao rearme do nacionalismo americano, do imperialismo americano e como se utiliza este tipo de vidas para xustificar intervencións nos países ou nos grupos considerados enemigos. Non me interesa, evidentemente, esta parte que coido que non é aplicable no noso caso, pero sí que me interesan moitas das reflexións que se ofrecen con respecto á vulnerabilidade, non só como un factor de reorganización ética, senón tamén política. É dicir, non atinxe só as persoas, senón que atinxe a vida en común. O concepto da política e a ética do vínculo está a sustituir, ou polo menos está a presentarse como alternativa ás políticas identitarias que estivo desenvolvendo durante moito tempo a teoría política feminista e, en realidade, os estudos de xénero, e vinculouse moito coa idea de xustiza, e isto lévanos a algunhas ideas que se apuntaron en intervencións previas neste congreso, aínda que non se fosen formuladas exactamente así, Carmen Blanco hoxe, Goretti San Martín na primeira sesión, e son as formulacións diferentes da política e a ética dos coidados. Diante deste debate que ten a propia teoría feminista dividida, xorde un concepto que eu esta mañá apuntaba na conversa con Francisco Rodríguez, que é o concepto de feminación, un concepto que no noso ámbito formula Joana Sabadell, non moi confortable, non moi cómodo para nós, porque xustamente está poñendo en cuestión unha construción da nación moi hexemónica, moi normativa e moi uniformizadora. En realidade, o marco que ela está utilizando para pensar esta idea de vulnerabilidade é a Cataluña de Convergencia e Unión. Evidentemente, nós temos que saber ler desde esas distancias, igual que sabemos ler a distancia do 11S, non? Pero coido que desde aí, desde esa idea, saen algúns interrogantes, aínda que sexa para incomodarnos, que nos poderían ir ben. Retomarei iso con máis detalle na miña versión escrita desta intervención. A vulnerabilidade en Rosalía, formulada como oposición, evidentemente podese estudar en relación ás estrategias de dominación en tanto que nación subalterna ou clase social, pero non é ese o elemento que a mí me interesa. A visión que a mí me interesa é a que baixa o foco, a que chega aos corpos, a que nos ofrece a vulnerabilidade
con rostros. E este é o elemento que realmente me interesa en toda a obra rosaliana e en particular en Cantares Gallegos. A idea do rostro, porque para Levinas o rostro é o modo de responsabilidade máis básico, aquel que nos ensina a extrema precariedade do outro. Cando entramos en Cantares Gallegos, danos a sensación de entrar nunha sucesión de festas. Hai continuos campos de festas saltando ali, hai continuas celebracións. A paisaxe do encontro, a música, os alalás, pero polo medio, neses textos pequeniños, como decía antes Carmen Blanco, seguimos buscando en Rosalía ese verso, aquel pequeno rexiro que fai contra o final, resulta que a festa nos está agochando moitos rostros, moitos retratos da vulnerabilidade. Evidentemente, cando leo a vulnerabilidade, basicamente en Cantares Gallegos, non esquezo dúas cousas que me parecen moi importantes. A primeira é que Rosalía en Cantares Gallegos non cae na simplificación de converter as mulleres en víctimas e os homens en opresores. E a mí isto pareceme moi importante porque pode haber unha tentación totalizadora que non se correspondería. Rosalía de Castro retrata o vulnerable, o máis vulnerable ten rostro feminino e o maior número de retratos de vulnerabilidade que nos ofrece son femininos, pero tamén hai homes vulneráveis, vale? É dicir, non todos son en sot, vale? Xustamente o contrapunto podería estar, se ben sabemos ler, na Castellana de Castilla, vale? Ben, nesta lectura que pretendo facer da vulnerabilidade das mulleres, hai unha cita de Judith Butler que a mí me parece moi interesante, e é que ela di que as mulleres están como comunidades suxeitas á violencia, expostas á súa posibilidade ou á súa realización. Isto significa que, en parte, cada un de nós se constitúe políticamente en virtude da vulnerabilidade social dos nosos corpos como lugar do desexo e da vulnerabilidade física como lugar público de afirmación e de exposición. A pérdida e a vulnerabilidade parecen ser a consecuencia dos nosos corpos socialmente constituídos, suxeitos a outros, ameazados pola pérdida, expostos a outros e susceptibles de violencia a causa desta exposición. Ese é o punto de partida desde que a mí me interesa ver como construe, como nos fai unha proposta de articulación desta comunidade nacional que vemos emerxendo en Rosalía de Castro, a partir dos rostros, a partir das experiencias, a partir dos corpos construídos socialmente, dos corpos que dependen uns de outros. Se cadra lido así as representacións de mulleres soas ou de outras soidades, pero basicamente das mulleres soas, pensade que hai moi poucas mulleres que teñen fillos nos poemas de Rosalía de Castro. Isto vese particularmente ben nas vivas dos vivos e nas vivas dos mortos, que un texto que para mí sempre está dialogando con Cantares Gallegos, bueno, para min e para todo o mundo, non? Pero que para min é moi importante porque eu fago esta lectura de Cantares despois de traballar coas viúvas, é dicir, eu leo desde ese lugar, polo tanto, digamos que mostro a miña posición, non? Pois ben, interésame esa maneira de construir a idea do comunal, porque como dicía Basilio Losada na súa última lección, el dicía que Rosalía construe o seu mundo desde a imaxe do sofrimento da muller, mulleres que perderon home nas guerras, no mar, na lonxanía e na emigración. E remata: só hai un tema fundamental para Rosalía, a amargura de quen soportan a xauría maldita dos triunfadores. Ese é o punto de partida da miña análise e ese é un dos puntos de partida da idea de vulnerabilidade en Rosalía. Gustaríame salientar que nesta lectura na que estamos como vertebrando a comunidade para dentro, hai que poñerlle un contrapunto, e é que Rosalía é capaz de entender moi ben tamén a estranxeiridade allea, algo que pode parecer moi evidente, pero que ao mellor non lle prestamos atención dabondo. Penso nun fragmento non tan pequerrechiño de Domingo de Ramos
que María do Cebreiro sabe que me fascina, e o fragmento onde nos fala Rosalía da palmeira. Unha palmeira no medio da paisaxe galega, a soidade que sente esta palmeira que en realidade tiña que estar queimándose nas áreas do deserto, non? Entón, aí temos de novo unha idea de vulnerabilidade poderosamente física, non? Poderosamente material. Como dicía, para ler esta idea de vulnerabilidade parto de como entendín a vulnerabilidade da viúva de Vivo nun estudo anterior. A vulnerabilidade neste caso resulta que é o punto de partida, o que nos permite construir o que lle permite a Rosalía construir unha subxectividade non prevista, a subxectividade da campesiña que ni sequera aparece, non podía aparecer, non é unha queixa contra, pero ni sequera aparece en Mary Wollstonecraft, é dicir, rompe coa idea da muller, senón que nos ofrece dunha maneira moi clara as mulleres. É dicir, aquello é, en todo caso, unha idea moi política. E, sobre todo, quixera que non esquezamos un elemento que cada vez temos máis claro, e é que antes de escribir A Nación, Rosalía de Castro escribiu A Vindicación. Isto está dito dunha maneira moi simple, pero pode exemplificarse nesta exposición apresurada en que antes estivo Lieders ou o prólogo da Filla del Mar antes que Cantares Gallegos ou Esperanza, Teresa e Mara que a Meniña Gaiteira. E creo que temos que analizar este tipo de elementos. Esas personaxes están construindo, están no sustrato tamén de Cantares. Cando o grande poeta da abolición da escravitude no Brasil, Castro e Alves, escribe o seu poema máis famoso, que é o Navío Negreiro, emprega unha técnica, eu creo que extraordinariamente interesante, que é moi coñecida, moi traballada na literatura brasileira, moi citada na literatura brasileira, que é a da mirada desde o alto que se vai achegando, non? A idea de que se nos vemos un navío no medio do océano remite a idea de liberdade, de paz, de inmensidade, e cando te achegas contra o barco ves que é un navío negreiro e descubres o horror nos rostros, nos corpos das escravas e dos escravos que ali van. Pois ben, este poema a min tamén me serve para ler Cantares Gallegos, non? É dicir, esa idea de festa, de celebración da paisaxe, cando se achega o rostro, levinar rostro non é só, insisto, non é só a cara, senón que poden ser outras partes do corpo que ensinen unha forma de vulnerabilidade. Pois cando Rosalía se achega, aí descubrimos esas trazos de tristura, de silencio, de abandono, de desamor, moitas veces formulados, como xa se dixo, en clave sentimental, pero ben, temos as ferramentas agora de Rita Felsky para ler o sentimental tamén de outra maneira. Por lo tanto, teñamos menos prexuizos con respecto ao que Rosalía considera que é a forma, o discurso máis axeitado para unha muller campesiña que intenta falar da súa soidade, non? Na medida en que me interesa o rostro, tamén me interesa non esquecer que Cantares Gallegos se pode ler como imaxes de arquivo, é dicir, evidentemente Rosalía de Castro non está facendo vou rematando, non está facendo un documento, senón que está facendo literatura, pero a partir de materiais da realidade. Nese sentido, o poema, evidentemente, a través das ferramentas da emoción, consigue ser moito máis eficaz que o propio documento, probablemente. En todo caso, esa é a aposta de Rosalía. Para rematar, quixera apuntar
que hai unha vinculación entre unha figura central de Cantares Gallegos e unha figura central del Primer Loco, perdón, eu sigo en el Primer Loco, ainda non saín del Primer Loco e quedei absolutamente secuestrada no Primer Loco porque é a fonte de un montón de interrogantes. E como representa a vulnerabilidade de Rosalía de Castro? Fixádevos, unha das representacións da vulnerabilidade en Cantares Gallegos, xustamente para poder construir o discurso, é a meniña gaiteira. É unha meniña da que nós temos agora unha visión moi celebrativa, non? Pero non nos esquezamos que gracias a ela descubrimos outras historias, é dicir, ela é a que nos abre as imaxes de arquivo, é ela que nos dá acceso aos documentos. Pois ben, el Primer Loco remata con unha nena bastante semellante, Esmeralda, unha nena que diante do rexeitamento, vou rematando, diante do rexeitamento do protagonista, pois acaba por morrer. Pero parece atopamos ao final ese magnífico anaco espectral no que Esmeralda se lle aparece o protagonista vestida de campesiña estupendamente, piribí, é dicir, pensada nunha imaxe prototípica e con un sorriso de vampira. Pois ben, entre o sorriso de Rosa no poema 2 ou 3 de Cantares Gallegos, que amosa a tristura, e o sorriso dentes de vampira con que remata el Primer Loco, entre eses dous sorrisos, o que eu pretendo é dar as evidencias e ensinar como construe a vulnerabilidade desde esa posición política e ética Rosalía de Castro. Moitas grazas, Elena. Ten a palabra Alex Alonso. Gracias, Anxo. Gracias, María e Elena. Este ensaio que aquí presento é que eu sei polémico, que por suposto non estou convencido, porque senón xa estaría noutra cousa, ten o título provisorio de No nome dun heroe anónimo, Ignotus e os problemas dunha lectura política dos Cantares galegos. Hai unha referencia de Lukács onde el explica por que razón estudia Balzac, cando Balzac en realidade en última instancia un escritor conservador. Bueno, é que é importante manter unha distancia. É moi complicado para min manter unha distancia respecto a Cantares galegos, que era o único libro que a señora Marcelina tiña na casa. Entón, fixen un esforzo por me separar e por intentar evitar certas estrategias de lectura que eu compartín, e de certa maneira compartín mentre estaba traballando no texto. Por outra, unha segunda parte, este texto é froito do meu un pouco da miña deriva ou errancia, non? Dende unha miña formación como filólogo, aquí na Facultade de Santiago, cara a unha especie de historia intelectual, historia cultural, sen saber filosofía e sen saber historia. Isto levanos sempre por camiños un pouco esvaradizos, obviamente. En calquera caso, é unha maneira de facer unha autorreflexión, ou sea, non tanto unha crítica ad hominem, ni moito menos, en que algún hai polo medio, en xeral, senón unha reflexión sobre cal é a tarefa dese intelectual especial chamado filólogo, tanto a día de hoxe como históricamente. Parte deste proxecto meu en torno á historia da filoloxía en España, ou, se queremos, no Estado español, non teño ningún problema con esa expresión. Tamén parte é consecuencia a miña idea de que as comunidades non son comunidades de consenso, porque non son parroquias, son comunidades de disenso. É que hai que abrir un certo espazo, forzosamente ás veces, que para eso aquí estamos, que nos leve a unha certa tensión. Xa non quero dicir dialéctica, porque é unha palabra un pouco bella, pero sí que rompa e que abra unha maneira de intercambio e mesmo de replanteamento das nosas lecturas tradicionais da literatura guión da cultura galega. Entón, en fin, como citando a Anxo Angueira, cantei como mal sabía, pois cantei como mal sabía, espero que calquera silencia é ben vida, non? E comezo. Xa te digo que a cousa non é pacífica. A estea transcorre nun teatro. Iba a dicir, como este, pero xa é evidente, non? A estea transcorre nun teatro. Unha voz feminina innominada, a que chamaremos proxeramente R, diríxese a unha voz masculina innominada, a que chamaremos tamén proxeramente M. O entreacto precipita a conversa e o comentario da obra que estaban presenciando, un esquecido drama de Octave Filler.
A análise das personaxes, en especial a do pastor músico Rosbain, convoca unha fantasma, a lembranza do ano 1853, o ano da fame, cando unha moitedume de aldeáns tomou as cidades e as vilas para se procurar algún alimento, adicándose a seres moleiros ou pobres de pedir, como se decía daquela, asesando os acomodados polas rúas e ruelas de Compostela. Confusamente, a voz do narrador M refire que R contoulle entón ali mesmo naquel palco un relato daquel tristísimo inverno, cito, del año en el que el hambre hizo bajar a nuestras ciudades como verdaderas hordas de salvajes, hombres que jamás habían pisado las calles de una población, mujeres que no conocían otros horizontes que los que se extendían ante sus cabañas, levantadas en la más apartada soledad, verdaderos lobos que no abandonan su madriguera sino en los días de las grandes desolaciones. Hace falta haberlo visto para saber lo que era aquella multitud, siempre creciente, siempre hambrienta y escuálida, que, como las olas del mar, rugía sordamente levantando las manos en ademán de súplica, mostrando desesperada las llagas que la cubrían. Fin de cita. Esta moitedume de moinantes, que calquera outro representante das calles propietarias podería considerar ameazante e un perigo para o desenvolvemento do comercio de boa fe, da seguridade individual e da liberdade civil, ofrece para a nosa innominada paranarradora R unha posibilidade excepcional. O campesiño salvase, que se arrastra probablemente pola rúa do Vilar, según a lei está no certo, é tamén o representante dunha cultura patriarcal. Habita un miserable Edén onde se gardan na súa pureza os costumes auténticos e os cantos populares que daban a coñecer a un pueblo poeta. Cito. Oí sus aires. R. Qué música más en consonancia con la letra y que más bien dijese a los que saben sentir de qué lugares era originaria. Flotaba a nuestro alrededor como el susurro de la tarde. Gemía como el viento que pasa por el desfiladero. Tenía toda la frescura de aquellas cumbres cubiertas de nieve. Era misteriosamente sencilla, como las costumbres de las gentes que la habitaban, o que cantaban os esmoleiros, non? Fin de cita. Sen querer interrumpirles a vostedes este momento de emoción, de sincera comunión da nosa narradora intelectual R e daqueles esmoleiros tan puros, en certo senso estetizados, ou sexa, convertidos como para nós en obxeto de contemplación, quero citar un último fragmento deste relato que pode servir para plantear a miña argumentación. Mentres os labregos en Xaxún percorren as rúas de pedra, no interior burgués, diríamos en terminoloxía bella, a nosa R lembra como de súpeto unha música descoñecida, armoniosa, que semellaba o vento que zoa, ou o voar das ondas, ou pasaros dun bosque alleo aos humanos, vais apoderando da casa na que ela e os familiares conversan. De onde viña aquel son? Quen sería? Era necesario sabelo, cito, e nos asomamos a la ventana. La calle estaba desierta, solo un niño harapiento, un aldeanito, de quien nadie hacía caso. Acurrucado al pie de nuestra puerta, tendía la sucia mano a los transeúntes. Dejé la sala, bajé sonriendo y me llegué al pobre niño y tocándole en el hombro le pregunté, ¿qué haces ahí? El pobrecillo volvió la cabeza y me miró con sus grandes ojos. Apenas pudo levantarse y murmuró, mejor gritó, algunas palabras de las cuales solo entendí pan, madre, Dios. Fin de cita. Se comeza a miña presentación dos cantares con este relato é porque moitas das antinomias da historiografía atópanse encriptadas neste relato que serve de algún xeito de marco para toda a obra de Rosalía, nas súas dúas versións, a incluída no álbum del Miño en 1858, creo, e a levemente corrixida que pecha os ensaios de los precursores, en 1886. Mais aló de que eu non vesa, como por exemplo fai Alonso Montero ou máis que o Francisco Rodríguez, no texto non somente unha narración verídica, senón, de certa maneira, unha alegoría. Creo que ten ademais a virtude de crear un espacio enunciativo no que de algún xeito aínda estamos para o escritor e máis en xeral para o letrado galego. Situado entre a vila e a cidade, e a montaña, procura recuperar a autenticidade da estirpe gardada nas palabras daqueles xornaleiros sen xornal e campesiños sen terra, unha linguaxe inarticulada que ao letrado lle corresponde poñer por escrito, xa que é a través das voces auténticas recuperadas, salvadas, como en algún momento esa comunidade ágrafa e mesmo analfabeta recuperará conciencia de sí, e perdón polo termo técnico. Unha nota significativa do mesmo relato ainda fai máis evidente esta estrategia que aquí estou intentando desautomatizar, o sea, facer evidente que é unha construcción retórica. O narrador primitivo, M, engade en nota a rodapé, cita, el señor don Juan Manuel Pintos, salta un pouco, me confiaba que jamás había hecho mayor acopio de voces que en aquel tristísimo año del hambre. Si esta ocasión se hubiera aprovechado para conocer nuestro folclore, a mí isto un pouco me reventa, non? Que esta xente morrendo de fame diga que gran momento para facer unha colección de costumes. Por favor, non? Están morrendo de fame, joder, non é momento, non? En fin,
que era un momento tiña pintos para conocer nuestro folclore, seguramente hubiéramos podido presentar hoy a la consideración de todos un pasado poético, para que no queira, superior hasta el de los mismos pueblos que pasan por poéticos por excelencia. Fin de cita. A primeira antinomia que me quero referir é que en que medida o traballo letrado, tanto do creador como do investigador, séguese a definir nesa significativa combinación de positivismo e idealismo que está inscrita na narración de Murguía. Porque lonxe de ser anecdótico, o relato establece unha posición enunciativa para o letrado como aquel que se vai autoasignar a tarefa de superar as fendas que separan a cidade de Ávila da aldea e o traballo intelectual do material, a través da representación de poñer por escrito, gravar, transcribir, clasificar, interpretar. Unha solución, en certo senso, imaginaria, pero exitosa, porque naturalizou outorgolle legitimidade a tarefa letrada. O primeiro problema que a mí se me plantea é en que medida este esquema de legitimación das prácticas intelectuais segue a día de hoxe presente nas prácticas dos nosos filólogos entre os que me conto. Os digo como autocrítica, non creas que eu estou aquí tirando contra a gente. A segunda antinomia do traballo letrado que fai evidente o relato de Murguía é que legitima un tipo de saída doble, a unha doble situación de crise, aí ven a miña interese histórica, que non é a única posible, pero que se representa, en certa medida, como necesaria. Hai que ter en conta un doble contexto histórico. Eu creo que hai un doble contexto histórico para os cantares, que as miñas lecturas últimas están un pouco levando por esas corredoiras, xa vos lo dixo, non quero mentir, non? O sea, o que quero decir con eso, un doble contexto histórico, como decirlo así, amplo, e un contexto histórico estreito, que ás veces non se teñen. Por que non se teñen en conta? Porque un das, como diría un meu mestre filólogo, Otavio, a forma mentis dos nosos filólogos, levalles a pensar, tal vez esquecendo a Marx, que a orixe das obras literarias está nas outras obras literarias, e que hai unha especie, como dirían os vellos comparatistas, gran cadea do ser, que vaise comunicando. Isto tamén é un problema, porque, como dicía Marx, despois, a ideoloxía non ten historia. Que non é que este de acordo, pero hai que pensar nestes termos, desde o punto de vista. Dice, por unha banda, cales son esas dos situacións as que eu penso que hai que poñer en relación o proxecto da literatura popular, que é un pouco do que eu estou falando en relación cos cantares. Por un lado, a situación aquí narrada da fame e a pobreza da sociedade civil galega, que a través da década ominosa, e o poseo, podo saltar un pouco isto, porque teño aquí un texto que parece máis importante do que diga eu, non? É un texto non teño en conta, pero que a mí deu un exemplo, unha maneira de entender un pouco os paradoxos do letrado e as necesidades de desidealizar a nosa relación cos escritores que tanto amamos, non? Cal é ese texto? É un texto da Galicia médica, do catedrático de Medicina da Universidade de Santiago, don Ramón Otero Acuña. Galicia médica é un texto moi interesante, tal vez merecente dunha edición do Consello, etc. Nun momento dado, na segunda parte, como especie de tratado etnográfico, di Otero, ano 1860, bueno, hai nos formas de edición nos que non vou entrar, di, texto de Ramón Otero. Estou intentando darles un pouco o background non literario da cuestión da literatura popular nos anos 60 e finais dos 50 en Galicia. Ramón Otero, gaditano, catedrático de Medicina, Santiago, e di, un pouco longa, non é longa, é bonita, como diría un amigo meu, é bonita. E tal sucede en este país, donde cada uno sigue, este país es este, sigue por distinto rumbo y es imposible llegar a un término feliz que interese a la generalidad, donde se vive en incesante agitación por pequeños intereses de profesión y de fortuna y jamás se podrá juzgar sobre el interés general. Un pueblo es bueno, es digno, cuando en medio de sus mismos defectos reúne las buenas calidades, se aleja de pasiones rencorosas y su activa industria embellece al patrio suelo. En Galicia es distinto, dice Ramón Otero. Hay hombres, pero no hay pueblo. Estos mismos hombres están divididos en dos clases, el hijo de las montañas y el hijo de las ciudades, que si no se odian, se desprecian entre sí. El pintoresco traje de los campesinos, dice Ramón Otero, que es un médico, ¿no? Arranca groseros chistes, burlones sonrisas a sus hermanos de las ciudades. La inocencia de aquellos burlada muchas veces los hace desconfiados, el lamento en que viven, etc. Remite yo ese texto que é mellor que a min, non? A reiterada existencia nesa fenda entre campo e cidade, que de algún xeito a literatura galega, con perdón dos presentes, contribuiu a consolidar, permite recoñecer un fillo que percorre as estrategias do letrado, de Pintos a Lamas, por exemplo, pero tamén fai perceptible unha tendencia compartida, parte dun modo de ser intelectual que se manexa ben con solucións, entre comiñas, literarias. De ficción ou non, é mal con solucións, entre comiñas, políticas, tratando as máis das veces de facer política a través da literatura ou da crítica literaria mesmo. Non? Dende logo, iso non quer dizer que non pense que a crítica literaria non é política,
pero a política non se artella a través de ensaios como este meu. Isto é unha reflexión sobre a nosa profesión e onde vamos, se que imos a algún lado con isto que está pasando, non? Ben, bueno, a Rosalía tamén, claro. Bueno, dende logo, máis aló da posición campo-cidade, os lotrados percibían como eses labregos que baixaban as cidades eran algo máis que un tipo pintoresco, como a parte da literatura, e penso, por exemplo, en dous textos moi concretos de Añón, teimaba en representar. Con todo, outros intelectuais, de posicións conservadoras, eran conscientes de que había unha lógica detrás deles. Aquí cito un texto de Pérez Constanti, un texto que cita Pérez Constanti, que é unha referencia. A mí interesan moito estas representacións un pouco dos famentos, non? Porque aí, ás veces, nese vocabulario dos anos 50, 40-50 en español, por suposto, non? Hai unha certa equivalencia a famento, aldeán, labrego, que ten que ver con esas representacións. Tito, espero que diga que sí, porque non sei como presenta todo eso, non? Entón, aí está ese texto de Pérez Constanti, onde o Resente de Santiago escríbelle o que era o jefe provincial da Coruña e dille: e a estas horas, 1855, estou un pouco facendo asedios a este momento dos Cantares, que son las 8 de la tarde, en que me acabo de retirar, la ciudad presenta su estado normal, esta tamén, non? Cruzando sus calles, patrullas de nacionales. Xa sabemos o que entende por estado normal o Resente de Santiago, cruzando sus calles, patrullas de nacionales. É dicir, el suceso que va hecho mérito, un motín por alimentos, no presenta por ahora otro carácter que el de la necesidad reclamada por la clase pobre, que, por cierto, se deja conocer en sus semblantes famélicos. Fin de cita. O que aquí quero subliñar é que, situado frente a estas facianas famentas, ao letrado ou ao intelectual, en sentido extenso, presentalle unha alternativa, ou se convirte en intelectual orgánico desa moitedume, e perdón polo marxismo, tentar volver a un pobo, facer desa moitedume un pobo, entendendo por pobo un suxeito político ben definido en termos de etnos ou ben definido en termos de demos, ou se converter nun intelectual tradicional que, mediante entre o campesiñado e as clases subalternas, perdón, adícase ese niño a consolidar representacións socialmente amables da cultura popular a través do traballo positivo, da súa participación no espazo público burgués, as máis das veces autoinvestíndose de actividade que dá ser representante do pobo, entre comiñas, de quen compila palabras, costumes e tradicións, inda que estean a morrer de fame. Creo que é importante ter en conta esta escolla, non para xulgar aos intelectuais provincialistas, senón para se decatar dos límites das propostas letradas e das aporías de que, falando en nome do pobo, diríxense a outros intelectuais. Dende logo, os Cantares non se vendían a esta muitedume que camiñaba pola rúa do Vilar. Ben, iso non é un problema, isto é o que é, como digo outro, non? No caso de Galicia, podría situar, hai un terceiro texto que eu poño, non? Que a mí interésame, que é o texto, son os textos sobre o pauperismo de Varela de Montes, non? Que creo que tamén hai como un período que se abre, estudio moi ben, un pouco reservadamente, pero a mí axuda moito María Rosa Saurín, unha historiadora que eu non sei por que non se lle cita, pero eu cito porque como eu non teño que facer unha oposición en Santiago, podo facer o que queira, non? Entón digo, María Rosa Saurín saca uns textos estupendos. Hai un tema, por exemplo, aquí, este tema que di Saurín, di Varela de Montes, ou Pasarón y Lastra, ou Resente de Santiago, o Arquivo Histórico do Reino de Galicia. Bueno, hai esta cultura popular, de alguna maneira, máis que nos Cantares. Aí sabemos botar todo de fora de aquí, pero eso que penso eu, non? Entón, hai un texto de Varela de Montes no 46, e creo que hai que fixarse como eses textos no que os intelectuais tradicionais están reflexando sobre o que está pasando, porque iso, de algún modo, senta, o que diríamos así burdianamente, as condicións de posibilidade do discurso en torno á cultura popular. O texto de Varela de Montes, na defensa do pauperismo, di, texto moi bonito, Varela de Montes, como sabedes, foi un médico que asistiu, etc. A Ana de Rosalía, isto é unha especie de lenda rosaliana, non hai que entrar aquí en erudicións, bueno, non me digo máis. Cito a Varela de Montes, que é unha terceira pedra para este banco. Un elemento non seductor, 1846. No desconocido seduce las masas y las clases mal educadas, pero no seduce a los verdaderos pobres. E o que pensa Varela de Montes, verdaderos pobres, é mellor deixarlo, non? E esta seducción cunde rápida como el rayo, ganando a los hombres y a los pueblos que olvidaron las bases de su educación social y religiosa. Y estas masas seducidas no son los pobres, pero son una fuerza material que no conoce límite a sus deseos, que osiente el valor de los grandes resortes que fundan las sociedades y para que las ciertas cosas y ciertas palabras, que ahora subliño eu, respetadas en los siglos de nuestra prosperidad, son ahora palabras sin sentido, voces sin representación. Fin de cita. Obviamente, ese elemento seductor que semella a xesar son as doctrinas socialistas que se adecuan por estas terras, pero que ainda chama máis atención é que, dentro do meu punto de vista, permite falar dunha certa crise do sistema de representación que abre a posibilidade de releer e reescribir as formas da cultura popular, e a ser referencia
os discursos tradicionais, que en caso de Varela é un discurso moderado católico, son, di Varela, palabras sin sentido, voces sin representación. É unha solución que dá, di, se un é moi rico, o que ten que facer é non ir á rúa ben vestido. Por qué? Porque entón, non, alporizan, se veñen contra nós. Ti sal normal pola rúa, pois na casa fai o que queiros, non? Son os consellos que lle os ricos para de Montes daquela, non? Interésame entón ver que hai unha que é importante ver referida unha especie de background, diríamos aquí, non? Unha especie de fondo de esteario que ten que ver con discursos en torno a clases populares que están nesa crise en concreto. 3 minutos. Terceiro punto. O contexto longo sería ese período, non, vou rematar. Ese período que son os anos do 46 ao 56, con ese punto pico que va ao 53, e son os discursos que non se producen exclusivamente dende a literatura, que non se producen exclusivamente desde historia, que non se producen exclusivamente desde a etnografía, a medicina, os textos legais, as sentencias. Ese é o terreo de algún xeito do que intenta ser ou representarse como cultura popular. Entón, isto é un problema. Porque cal é o segundo problema que eu miro aquí moi conectado, non? O ano 63. Pero que o ano 63, no século XIX, está aí, miro a Tito, se me pone nervioso tamén, non? O ano 63 non é un ano calquera na historia do chamado Estado español. Por que non é un ano calquera? O sea, isto problematizo o que ven a seguinte. Podo falar isto de memoria, pero non quero facelo de memoria porque é máis bonito escrito, non? Entón, por que non é un ano calquera? O ano 63, o sea, febreiro do 63 é o fin do goberno O'Donnell. O fin do goberno O'Donnell. O goberno longo da Unión Liberal, 58-63, eu non estou mal da cabeza. E hai unha especie de crise forte. En esa crise forte, o que está cuestionando é o problema da representatividade. Nunha serie... Aproveitas meto publicidade para compensar 6 minutos de... Bom, o que quero decir é, o ano 63 non é un ano neutro. Non é un ano neutro. É unha especie de tempo corto, intenso, no que se viviría unha situación que podríamos definir en términos sociolóxicos de anomia. Aquel goberno O'Donnell estaba esgotado completamente, non? Esgotado aquel goberno do que era ministro de Gracia e Justicia, don Nicomedes Pastor Díaz, por outra banda, dimitido en febreiro do 63, un par de meses antes de publicarse o libro de Rosalía. Entón, hai unha especie de dous tempos fortes, que son, perdón, un tempo forte curto, que é o tempo do 63, e un tempo forte longo, que son esa situación de fame, as relacións intelectuais tradicionais respecto ás populares en Galicia dende o 46 ao 63. Creo que hai que terlos en conta. E penso que hai que terlos en conta porque penso que a actuación dos escritores é discutible. E que non podes terlo en conta, non podemos facer unha avaliación real do proxecto dos intelectuais nacionalistas e provincialistas sen ter en conta cal é o espacio social no que están producindo eses discursos en torno á cultura popular. A quebra, e aí moi interesante para entender ese momento de anomia, para min son os discursos de Olózaga no Congreso no 63. Porque Olózaga, e agora hai pouco Paco Rodríguez descubriu precisamente un poema de Rosalía de Castro dedicado a Sebastián Olózaga, pareceme, non? Olózaga era un político que representaba un xeito máis radical da esquerda e que nos seus discursos vai pronunciando e dice, bueno, aquí o que está pasando este momento da Olózaga é que non hai representación. E iso é antesala do que no 63, no outono 63, vai constituir o retraimento, non? Que é o momento en que o Partido Progresista decide non entrar no xogo parlamentario, é dicir, aquí hai un Estado que non se aguanta. Cando Isabel II, en vez de nomear a un representante progresista, nomea a Marqués de Miraflores presidente do goberno despois da cese de O'Donnell, o que os progresistas din, bueno, aquí hai un baleiro, Miraflores non representa a nación, non representa nada. Entón, ese baleiro é o ano 63. Entón, non é casual. Outro dato moi importante do 63. Os dous discursos de entrada na academia no 63 importantes. García Gutiérrez, término, cultura popular. Juan Valera, cultura popular. Juan Valera, cultura popular. Que non hai nada máis paradoxal que Juan Valera e cultura popular, non? Ben, non quero entrar nese tema que creo que se ve bastante por onde vou. Creo, ademais, que no caso dos cantares, vou rematando en serio, Anxo, non? No caso dos cantares, creo que un pouco, establecín un pouco, o sea, o problema metodolóxico que eu vexo é que os filólogos tenden a construir series coas obras literarias. E, de algún xeito, lenas como se fosen
puras representacións ideolóxicas que se comunican e non poñen en relación esas obras literarias con praxes, con discursos que están a producir no momento en que se producen as obras literarias. E para mí é un problema metodolóxico gordo, que ten que ver con como nos afrontamos unha investigación. A que se parece este libro de, eu que sei, Rivas, a outro libro de outro autor, castelán, galego ou chino? Pero ninguén di, bueno, de onde ven Rivas? Onde está publicando isto? Porque, a gente mo di, pero temos que facelo máis, de un punto de vista, non? Digo, moi rapidamente, con esta cuestión. A segunda cuestión que a mí me resulta desasosegante dos cantares, e eu sei que Anxo, en parte o di no texto, e en parte tamén o di María do Cebreiro, é que o lector da época que se encontra cos cantares, non? Se encontra con, gracias a Dios non se encontra con Don Nicomedes Pastor Díaz, pero atópase con Trueba, con Antonio de Trueba, Antonio de los Cantares, e con Fernán Caballero, non? Hai unha especie de lectura feble. Que é lectura feble? Bueno, considera a Trueba unha especie de autor menor, bueno, nada máis longe da realidade. O sea, Trueba e Fernán Caballero e en parella representan o establishment, pero definitivamente. Un exemplo moi claro, por exemplo, son as cartas que o ensaios sobre literatura española que Antoine de Latour publica en Francia explicando literatura española contemporánea, onde di, e traduce Fernán Caballero e Trueba. Iso representan a cultura católica e monárquica. E, de feito, o libro dos Cantares, a partir da cuarta edición, 1862, sae pagado directamente polo entorno da Raíña. O sea, entón, que é o problema deste? Temos que ter un certo cuidado de como é percibido os Cantares. Na medida en que o lector non avisado se atopa cunha referencia a Fernán Caballero que la discusión considerara autora neocatólica. E neocatólica é un xiro máis que católico no contexto do século XIX, non? E Antonio de Trueba, editado por Su Majestad la Reina. Este é un movimento un pouco confuso, para o meu punto de vista, para o lector da época. E temos un pouco, o sea, pensar a partir dele, non pensar como se non existisse ese movimento. Que é o contrario do que sucede con Carlos Rubio, Roberto Robert ou Ventura Ruiz Aguilera. Entón, hai unha especie de imposibilidade unha especie de antinomia, é a palabra que eu empreguei, non? De reducir a unha única forza que está detrás. E, por suposto, despois están os textos, dos que hoxe non imos falar. Pero, bueno, remato eso coa miña... A miña terceira referencia é a cuestión da literatura popular. Creo que este é un problema moi gordo, non? Moi gordo, que aquí non podo afrontar con espazo, teño unha liña, non? Eu comparto, como cos traballos dos meus compañeros, que os Cantares é moito máis, o sea, moitos dos textos dos Cantares son moito máis importantes, moito máis importantes que os libros de Antonio de Trueba. De feito, eu mesmo podo ver en certos textos de Rosalía unha reescrita paródica dos textos de Trueba, non? Pero hai algo máis, non? Que ese demo dos ensaios en torno á literatura popular nos anos 60, non? Nos 63 tamén son os Cantares de José Casar Lois, de novo, esa colección de textos que editou o Consello da Cultura tamén, non? E con esta reflexión, a onde vou eu un pouco a dar o meu, como dicen os americanos, o meu point, non? Cal é o meu point sobre a literatura popular? O texto de Trueba, polo demais, introduce, agora teño paus para todos, unha cuestión que eu creo non resolta e que tamén a través da historiografía dos Cantares, de Alonso Montero a Francisco Rodríguez, eu digo paus para todos, non? O concepto de literatura popular. De feito, a mesma insistencia na pureza dunha práctica popular, que Trueba e Caballero fortemente suliñan, tende a esclarecer que a literatura popular é unha invención letrada. Eu aí estou con o ensaio de Chartier a morte, non? Pero non só a dos intelectuais regionalistas e nacionalistas, como semella querer, por exemplo, algúns críticos, compañeros de Tito, que suliñaron demasiado o artigo de Hobsbawm, sino en toda aquela práctica reflexiva de compilación de voces onde están peneiradas, clasificadas e mesmo interpretadas. A tentación de se apropiar da nova legitimidade que se asocia ao nome povo leva ao letrado a representar o seu traballo como un esforzo científico e obsesivo. Se cadra esquecendo que positivismo e materialismo, como marxismo, son propostas contrarias. Positivismo é o contrario de materialismo. Eso é a introducción á filosofía, non? Se cadra, como a Murguía e Rosalía, ainda están a buscar ese neno puro que os interpele e os convirte en país da patria, unha certa ansiedade polo recoñecemento. O Neres Moleiro, que estupou R nestas rúas de Compostela, non canta canción populares, canta sen máis. Somos nós os que reflexivamente convertemos en popular o que para él, que non pode comparar con ningún pastor de ópera, é unha práctica cotidiana. O sea, eu non... de algún xeito, nos convertimos na práctica espontánea nunha práctica clasificada. E aí aparece o popular como concepto categorizador e legitimador. Ese é o problema. En fin, vou rematando con esta historia, non?
a miña reflexión final. En certo senso, o voluntario esquecemento do que as tarefas intelectual sempre comportan unha forma de visión do traballo e unha perspectiva sobre o mundo social, diferente da que pode ter o subalterno, que nos nosos ensaios representamos. A falla de reflexividade sobre a propia práctica e sobre o espazo social no que estamos situados leva a unha reificación do concepto de literatura popular convertida cada vez máis nunha representación no sentido feble da palabra. Poñer por escrito o cantar, transcribilo, coas faltas de ortografía que obviamente nun texto oral non se pudieron producir. Isto é unha cosa moi divertida do prólogo dos cantares. Dice, aquí va o texto con súas faltas de ortografía, pero vamos a ver, son textos cantados, escribí unos e copiaxe as faltas. A ver, aquí non me entendo, me perdíme nun paso, non? Como dirían, hai unha especie, como dirían os meus profesores jesuitas, non sequitur, non? O sea, hai un texto oral con faltas. Cuidado. Muiño dos Castañares, co H aquel, non? Xa lleis a acordarse, mira, ese H de Murguía, non sei si. Pero o H evita sin lefa. En fin, Muiño dos Castañares, se non sería un autosílabo perfecto, pareceme, non? Pero os poetas están aquí. Coas falta de ortografía, que obviamente non texto oral, pero que constituye unha estrategia de aproximación da linguaxe escrita a esta ruda linguaxe dos homens que define esencialmente a literatura popular. Son de novo estrategias de legitimación letrada que atravesan a aposta por escrito a literatura popular a través dunha ortografía impostada de uns adicatarios imposibles e que está moi longe das prácticas espontáneas do povo que románticamente representaron os intelectuais idealistas, considérense marxistas ou non. O sea, Lucas, por un lado, ou a Escola de Filólogos Idealistas da Filoloxía Española, que representou Ramón Méndez Pidal, polo outro. De feito, é a progresiva reificación dese concepto sometido a interminables usos políticos e inserido sempre nas loitas pola legitimidade internas aos campos político e académico, cal é o povo auténtico e quen o representa mellor, a que pode axudar a entender a carencia de reflexividade crítica dos intelectuais que o formulan, non? Comprometidos coa causa. Non? Quero acabar, a lectura que eu fixen tan errada que levoume estas conclusións, por suposto, por a cita esa do campo, da aldea, tal, e a ideoloxía alemana de Karl Marx, non? Eu estaba lendo eso e, claro, ao final cruzas e mira o que pasa. Hai unha cita de Marx que eu comparto, pero co que quero acabar, porque creo que un pouco a pedra de toque a miña autorreflexión sobre o noso traballo como filólogos, que dice, mientras que en la vida diaria, non a comparto todo, cualquier tendero sabe distinguir muy bien entre lo que alguien aparenta ser y lo que es realmente, nuestra historiografía, todos, no ha llegado, eso dice Marx, a este conocimiento tan trivial. Cree a pies juntillas lo que cada época dice y se imagina de sí misma. E nada máis. Moi ben. Moitísimas grazas, Alex. Falouse de cantares, falouse de vulnerabilidade, falouse dos paus que nos dá ignotus pola man de Alex. Bueno, temos pouco tempo, pero podemos dedicarlle uns minutos, polo menos, a un diálogo que pode haber, unhas preguntas ou... Non temos moito tempo, pero temos... Charo, temos 10 minutos, sí. Se hai algunha pregunta, por favor, ou unha intervención... Va, o de Alex é que deixa sin alento e, bueno, hai que pensalo. Eu teño en realidade un apuntamento. É por algo que dicía María, que tiña que ver con Flavio, con ese arranque de Flavio, que é eco, ademais hai que pensar na datación das obras, en Flavio e en Cantares, que están moi xuntiñas, e temos que aprender a ler por xunto, como tantas veces se dixo aquí. En Flavio hai moito de Cantares, e ese comenzo que é un negativo, non? Dese poema, como ti ben dixeches, hai que relelo e hai que pensalos por xunto. E en relación co que dixeches ti, Elena, de Esmeralda, eu penso que mesmo, ou para min cando menos, porque eu agora estou moi cerca de Flavio, non? Vai por momentos. En Flavio está Rosa, Rosa aldeana, Rosa, e máis Rosa, como asina Rosalía e con espiñas para todos e ningunha para ti. Entón, esa Rosa, que é esa aldeana, que eu penso que Esmeralda lle dá a volta a esa Rosa, porque Esmeralda é eso, pero en perverso. E, bueno, non sei como ves. Rosa é o primeiro rostro de Cantares Gallegos. Vai nesa liña. Sí. Moi ben. Alguna pregunta ou intervención máis? Sí. Que o que dixo Alex, dixo moitas cousas que son evidentes. Os sons que tivemos de fondo, todo o día, na situación que estamos, os dis, para que? Para algo, sí, por suposto, non estou totalmente desinvestida, pero
nunca esquecemos eso. Que hai un contexto, e aí está. Nos e os textos. Todo, claro. Todos. O sea, eu quero entender isto... hai unha especie de dos toques, non? A reflexión sobre ese contexto de Rosalía, ao mesmo tempo a reflexión sobre os contextos nosos, non? Sobre que tipo de práctica política éticamente responsable agora, ou se podemos seguir traballando pola vella, non? Eu recordo unha vez que convocounos a Xunta e había un catedrático de filoloxía románica non da Universidade Galega que dixo con lo feliz que éramos nosotros con esta filología románica. Pero igual é que esa filología románica xa morreu. E igual non estaba mal que cambiara, eu que sei, non? O sea, non... Eso quero decir, o sea, un pouco de reflexión, introducción de reflexidade nas prácticas filolóxicas. Alex, de todos os xeitos eu... Entón, aí, nese sentido, cando falas do 63 como un ano de referencia política e social, eu creo que Rosalía e Murguía, o seu ano de referencia, non é o 63, continúa sendo o 54, é dicir, o que viviron na súa mocidade, a revolución do 64. Por iso Murguía di, en los precursores... Bueno, esa é outra, eles eran meniños, no 46, Murguía di que era un meniño aquí en Combo. Esa tamén é outra, tamén, a do 46, pero aqueles viviron como mozos incipientes intelectualmente e literariamente, é a do 54 aquí en Compostela. Aquí en Compostela, o banquete de Conxo, Aguirre, Pondal, Murguía e Rosalía, que estaba seguro. É dicir, e Murguía fala dese tema como daqueles soños e daquelas esperanzas que dou... Eles non eran idealistas, desde o meu punto de vista, como ao mellor se pode desprender da túa análise. Nin tiñan unha idealización de ignotus, nin das clases populares. É máis, a idea que eles tiñan do popular, para min, non era idealista. É dicir, e dixos aquí, e dixo Derek Flitter, Rosalía traduce o Volksgeist no seu prólogo de Herder, o espírito do povo, pero ela vai moitísimo máis alá do espírito do povo, e como ti moi ben dixeches, a pesar de citar a Fernán Caballero e o Trueba, que son referentes neocatólicos e conservadores, ela tamén cita, aínda que de outra maneira, o Roberto Robert, e cita encubertamente a Proudhon. É dicir, para mí, eu non estou de acordo no sentido ese. Ningún dos dous, o seu traballo intelectual, ningún dos dous casos, eu creo que toca, nin siquiera tan xeralmente, co idealismo do povo. Todo o contrario. Construen o suxeito político que continúa vivo hoxe. E que ven de Sarmiento, además, porque coñecen a Sarmiento. Para min é esa... Pero bueno... Non. Respecto que dixemos agora das antinomias de Cantares, eu penso que o problema de unha das praxes lectoras ten que ver con certo sustrato idealista non deles, senón noso. Cal é un sustrato idealista noso? A tendencia, por exemplo, a que vemos un libro e consideramos, como dirían os fenomenólogos, un obxecto intencional. Isto é, que o libro ten naturalmente unha certa unidade. E despois reartellamos a lógica do libro a partir de un previo que é a idea de unidade. Entón, o que eu quero dicir, mira, aquí é unha fenda. Por que hai unha fenda? Porque hai estas citas que nese contexto significan estas citas que están aquí que significan exactamente o contrario. Non hai que ver o retrato que fai Galdós de Carlos Rubio en Prim, se non recordo mal, como conspirador ou como bohemio ou como redactor forte de la Iberia, etc., ou la historia da Revolución Española en 1868, que escribirá anos despois. Entón, digo, aquí hai un problema. E que é o problema? O problema non é tanto... O sea, eu non podo entrar... O sea, eu non intento facer crítica idealista, pois eu intento a idea de intención mantela a un lado. Eu que teño son discursos. O sea, representacións de cultura popular que están aí. Ahora, eu sei que se eu me meto a meter a intención de Rosalía, que a mí gustaríame que fose esa, estou dando paso ao idealismo. Eu. Por qué? Porque estou presumindo unha especie de acto intencional interno a unha subjetividade de alguén que morreu hai 130 anos. Eso a mí é problemático. Porque vai entrar toda a ferralla do idealismo, non nela. O problema é que ela está morta. A ver se me entendo. Agora entendo mellor. O problema é que nós temos naturalizadas, en parte pola nosa formación filolóxica ou humanística, categorías idealistas. Pero non están en Murguía. O sea, Murguía tamén alfabería, supoño. Eu non teño conhecimento que destí de Rosalía, obviamente, pero o que digo é como nós naturalizamos e tendemos a interpretar idealmente obxetos literarios, obxetos culturais, non? Dándoles unha unidade e convertidos en obxetos de contemplación que igual non tiñan.
Borrando que son produtos de traballo, que están en tensión con, etc. Non sei se non quero meter moi así teórico, porque entón é moi disperso. Entendo tamén. Quere intervir Lourenzo Fernández Prieto. Sí, bueno, boa tarde. Eu que son aquí un pouco intruso, pero como se fala moito de historia e eu concordo moito co que lle acabo de escutar a Alex, porque eu creo que efectivamente o contexto está mal leído. Desde logo, desde o punto de vista do historiador, o contexto é outro. El citaba a crítica a Hobsbawm, efectivamente. Non hai pobres e non hai rebeldes primitivos. Se leemos desde Thompson ou desde Scott, vemos outra cousa que os historiadores en Galicia levamos facendo moito tempo. Aquí o contexto é outro. E é un contexto que está cheo de cambios, efectivamente, e onde hai interferencias políticas, e onde hai unha visión que aínda que nós vamos conocer de outra forma. É dicir, nós conocemos aos fidalgos vestidos... Camilo. Escoítame, Camilo. Escoítame algunha vez, Camilo, que nunca me faz caso. Digo que nós vamos coñecer xa o mundo dos nosos avós, que é o mundo dos labregos dos fidalgos vestidos de cirolas, de labregos. Rosalía é a que construe ese mundo. E hai un traballo, unha tese maravillosa de Antón Santos que explica eso. É dicir, como se dá ese paso. Pero o mundo de Rosalía aínda non é ese. É o que explicaba a Alex, efectivamente. E por eso, precisamente, tamén me parece lógico que coincidas na crítica a dos lecturas vanguardistas de Rosalía que ti citabas, que son a de Francisco Rodríguez e Alonso Montero, porque son lecturas vanguardistas daquelo. Desde o meu punto de vista, insisto, como historiador, claro, pero é materia de moito debate. Grazas, Lourenzo. Tamén quere intervir Antón Figueroa. En relación con dicía, eu quero dicir, eu non sei, creo que o discurso filolóxico ao que te referías, o último que está acostumado é a contestarse o porqué. É dicir, o porqué está dicindo que di. É dicir, o último ao que estamos todos acostumbrados, que estamos aquí presentes, eu non sei, obviamente outra barbaridade máis das que pero o último que esperamos é dicir, é pensar en por que razón eu estou dicindo que eso nunca se paga. Estamos desacostumbrados. Eu podo falar moi brevemente, non simplemente di que peche aquí, pero vou falar un segundiño. O que eu intento facer, ou que penso que podemos intentar facer, o que estamos un pouco mirar os outros campos, pero non mirar outros campos en realidade das humanidades, non como campos estancos, sino nesa especie de lógica discursiva que de algún modo danos un contexto, unha especie de explicacións máis precisas que non as categorías metafísicas de intención, proxecto, espírito ou conciencia, non? Que se alguén le ideoloxía alemana, conciencia, unha categoría, eu acabo de ler o libro de Paco Rodríguez, que é un libro evidentemente positivamente avasallador, pero penso que hai categorías que, claro, hai toda unha vontade positiva, pero ao mesmo tempo esas categorías, conciencia, estaba lendo a ideoloxía alemana, entón salta inmediatamente, non? Pero, claro, a conciencia é un problema, non? A conciencia é o linguaxe, un momento dado. A conciencia, claro, non hai que ser supermarxista, pero hai que ter cuidado con automatizar categorías das que o mesmo Lucas ao final distanciouse, non? Como categorías útiles para unha análise materialista da historia ou da literatura, non? Entón, eso que quero dicir, o sea, intento xogar con outros discursos, pero non intento penetrar e pensar por que se producen, e por que nós os producimos. Moi ben. Pero non sei. Ben, moitísimas grazas polas vosas e polas súas intervencións. Quería dicir para rematar que hai 150 anos naceu na Rúa Real de Vigo, naquela rúa lousada como está agora de pedra, un soño, naceu un proxecto, naceu un perfume. E aquel soño, aquel proxecto e aquel perfume estendeuse por todo Vigo, estendeuse polos seus barrios, por Navia, estendeuse por Lavadores, chegou ao Lagares, subiu ao Galiñeiro, e do Lagares, e do Galiñeiro, e dos vales de Vigo, estendeuse por todos os vales, por todos os montes, e por todos os ríos de Galicia. Hai 150 anos. Aquel proxecto,
aquela esperanza, aquel perfume, baixaron da Rúa Real ao Berbés, baixaron ao mar de Vigo, e do mar e da ría de Vigo estenderonse por todas as illas e por todas as rías, e das illas pasaron a outro mar onde está Alex, alá en América, e deron a volta ao que era Alenmar na Idade Media, chegaron a case a Barcelona tamén, e moito máis para lá, e hoxe aquí tamén están neste colofón deste congreso, como se ve a luz do que se falou hoxe aquí, aquel soño, aquela esperanza, aquel proxecto e aquel perfume, mesmo nas voces do pobo que está aí berrando, perfectamente vivos. Moitísimas grazas. Imos clausurar entón o Congreso, a señora vicepresidenta, a coordinadora.